Baixo paro no Salnés e sobe no Barbanza. Na primeira comarca o mes de agosto deixou 120 parados menos. Do outro lado da ría o paro subiu en 21 persoas. Que tal como están? Máis de 12.000 persoas continúan buscando traballo no Salnés e no Barbanza. De contado analizamos os datos publicados hoxe, antes titulares. As forzas da orde investigan os actos vandálicos que decapitaron 4 esculturas de Moreiras no Grove. Todo apunta a que as cabezas das estatuas foron arrancadas a golpes. A frota do cerco poderá pescar bocarte na novena tras intercambiar cota de xurelo con Andalucía. O acordo supón un respiro tras o peche da sardiña. O paseo marítimo de Rianxo renova a súa imaxe coa instalación de varias esculturas. O Concello procederá tamén a instalar máis puntos de luz. En Marea advirte do retorno da burbulla inmobiliaria en municipios turísticos como Sanxenxo. A formación demanda a Xunta a creación de vivenda pública. O pabillón de Bergondo en Noia entrará en funcionamento co inicio do curso. Dará servizo ao Colexio Felipe de Castro e clubes deportivos da zona. O mes de agosto deixa 120 parados menos na comarca do Salnés. O desemprego baixou na maioría dos concellos con Vilagarcía a cabeza. Na capital Arousa, 57 veciños atoparon traballo no mes de agosto. O Grove, Vilanova e Ribadumia completan este ranking de descensos con 21, 12 e 10 persoas menos respectivamente. Na outra banda, destaca o dato de Cambados. Ali o paro subiu con 11 persoas máis nas listaxes dos servizos de emprego. Por sectores, a maior baixada foi no dos servizos seguido da construción. A pesar deste bo balance, máis de 7.600 persoas continúan buscando traballo na comarca do Salnés. Do outro lado da ría da Arousa, en Barbanza, as cifras son menos positivas. A comarca viu incrementar o paro en 21 persoas. Boiro é o concello no que máis sobe con 59 desempregados máis. Pola contra, o maior descenso rexistrouse en Ribeira. Industria e servizos son os sectores que destruíron emprego no Barbanza durante o mes de agosto, deixando un total de 4.500 persoas en paro. En Galicia o número de desempregados aumentou seguindo a tónica que se rexistrou no resto de España. O mes de agosto deixou algo máis dun milleiro máis de parados ata os case 164.500. En termos interanuais, o paro descendeu en máis dun 9%, algo que dende a Xunta interpretan como o resultado da estabilidade. Menos satisfeitos amosáronse dende Marea, que critican a baixa calidade do emprego creado. Galicia rexistra a terceira maior caída de xeito interanual do paro no mes de agosto en 19 anos. O descenso do paro é de máis dun 9,2% con respecto ao ano pasado, por tanto, levamos 5 anos consecutivos de descenso de xeito interanual no mes de agosto e situános en niveis de paro inferiores aos de hai 9 anos. Por outra banda, destacar que o paro descende tamén en 3 puntos por riba da media do conxunto do Estado e que se trata da segunda comunidade autónoma onde máis baixa o paro de xeito interanual. Temos uns datos do paro que en Galicia, aparte no Estado, son peores que os do ano pasado. É dicir, tradicionalmente é malo neste mes, pero é máis malo que o ano pasado, é a peor cifra desde 2011. Isto demostranos unha cousa, que a precariedade laboral e a estacionalidade do emprego de verán siguen sendo moi elevados en relación ao conxunto do emprego creado. Entonces, nos creemos que é necesario facer políticas que leven a mellorar as condicións laborais para que haxa menos emprego precario, menos emprego temporal, para que ese emprego dure todo o ano e ademais permita a xente chegar en condicións aceptables a fin de mes. As forzas da orde investigan os actos vandálicos que decapitaron 4 esculturas en Moreiras no Grove. Todo apunta a que as cabezas das estatuas foron arrancadas a golpes. O alcalde Meco condena o ataque e considera os feitos unha mostra de falta de civismo e de educación. As forzas da orde investigan xa os actos vandálicos rexistrados no parque escultórico situado en Punta Moreiras, no Grove, na pasada fin de semana. As esculturas danadas son 4, 2 bebés e 2 adolescentes, os que lles arrancaron literalmente a cabeza. Polo que nos din os técnicos de obras que recuperaron as cabezas, están tan deterioradas que só pudo ser a golpes. É dicir, seguramente colleron pedras grandes e parece ser
e casi vou no entrecomillar como pura diversión, pegarlle golpes con pedras hasta que as decapitaron. Na mesma noite na que se produciron estes danos na localidade, houve outros puntos como na aldea comercial da Toxa, onde tamén se rexistraron incidentes. O alcalde Meco condena este tipo de conductas que atentan, como no caso destas esculturas, contra o patrimonio colectivo. Este é un acto de falta de civismo total e absoluta, de falta de educación, de falta de cultura e respeto polos muebles e o mobiliario urbano e polas, en este caso, esculturas, patrimonio colectivo de disfrute de todo o povo, non? Ante estes feitos, o rexedor fai un chamamento á reflexión. Entende que se trata dunha cuestión de educación. Non podemos vivir en un estado totalmente controlado pola policía e a Guardia Civil, non podemos estar poñendo cámaras en cada esquina, e eu creo que isto é unha cuestión de educación, é unha cuestión para reflexionar, é dicir, que sociedade estamos criando, que sociedade estamos educando, se o xeito de divertirse é isto. As forzas da orde puxeron en marcha xa unha investigación para esclarecer os feitos e tentar localizar os autores que mutilaron estas obras. Vamos a ver se somos capaces de algún xeito intentar abrir unha línea de investigación e facer un seguimento para ver se somos quen de identificar quen pudo ser os protagonistas deste acto de falta total de civismo, de vandalismo total e absoluta, e a partir de aí, bueno, pues vamos a ver se somos capaces de buscar algunha pista. As cabezas decapitadas xa foron recuperadas. Agora serán os expertos da Escola de Cantería da Deputación de Pontevedra os que avalíen se a súa restauración é viable. O cerco galego dedicarase ao xurelo e o cabalón tras o peche da sardiña. Poderán ademais capturar bocarte na zona 9A tras un intercambio de cota con Andalucía. Aínda que a flota do cerco xa o agardaba, o peche da pescaría da sardiña chegou nun momento no que a especie estaba alcanzando un bo valor de mercado. O esgotamento do cupo asignado para o mes de agosto provocou que xa non se poda pescar sardiña en toda Galicia, co fin de preservar o recurso e avanzar cara á recuperación da biomasa. Pois o peche queunos mal porque agora estábase vendendo bastante ben a sardiña, estábase vendendo a 1,50 €, hai días a 2 €. Pero, bueno, nós tamén isto xa o esperábamos. Sabíamos que o plan este que se fixo da sardiña, que era un plan moi restrictivo, moito, e, bueno, contábanos dun día para outro que cerrara. Esperemos que para o ano non peche como piden os biólogos, porque un pouco estáse recuperando. A sardiña non é que vai ao ritmo que nos gustaría, pero a xente tamén ten que vivir. Por exemplo, a nosa terra sin sardiñas no verán, pois non sería Galicia, entonces non ten moito sentido. Que vai a tardar un pouco máis anos en recuperar, claro que vai a tardar, pero é mellor que tarde 5 ou 6 anos en recuperar e que se vai vivindo algo que se peche, porque se se peche de que se vive. Mentres tanto, os cerqueiros galegos poderán pescar xurelo, cabalón e tamén bocareu grazas a un intercambio de cota con Andalucía. Agora pois pescaremos 4 xardas pintadas, que é o que é o famoso cabalón, é un pouco xurel, e agora fixamos un intercambio tamén aí con Andalucía, co Golfo de Cádiz, e vamos poder aquí coller unha pouca anchoa na 9A. É o que temos, estivemos aí a traballar con Madrid e conseguimos facer un intercambio, e teremos que ir vivindo así os 3 meses ou 4 que falta. De cara ao próximo ano, confían en que a Administración non decrete o peche total da pescaría. Entenden que debería permanecer aberta, aínda que con cotas similares ás deste ano, co fin de manter a actividade económica dos profesionais o tempo que se garante a recuperación progresiva do caladoiro. O paseo marítimo de Rianxo sufrirá un cambio de imaxe grazas a 3 actuacións acometidas con cargo á liña de subvencións para a mellora das infraestructuras turísticas. Consistirán na instalación de varios grupos escultóricos, paneis interpretativos e novos puntos de luz. A primeira das actuacións enmarcada na liña de axudas da Xunta para a mellora das infraestructuras turísticas consistiu na instalación deste grupo escultórico da Santa Compaña, elaborado polo artista Nuco Losada. Instalación dun grupo escultórico da Santa Compaña a cargo do escultor Nuco Losada, que, bueno, representa varias pezas do Alba de Gloria de Castelao, dos persoeiros de Rianxo e máis de Galicia que están sinalados nese libro, unha pequena escolla, e realizouse nun paseo onde acompaña a Castelao, a Manuel Antonio, a Rafael Dieste, a Brea Segade, e realizouse ese pequeno grupo escultórico que eu creo que embelece o que é o paseo marítimo, non? Dentro desta axuda ten tamén a súa iluminación, e eu creo que dá un toque diferente, unha idea de tránsito que ten a Santa Compaña, tamén aquí queda nunha zona de tránsito, de paso e de subida á zona da Carballeira. Nos próximos días procederase tamén
tamén a instalación de 3 novos monolitos referidos a Faustino Rei Romero, que encarecía aínda dun espazo no Paseo da Ribeira xunto a outros ilustres rianxeiros. Había unha falta de varias do que son os azulexos que compoñen as esculturas de varios referentes literarios de Rianxo que se van sustituir para que luzan un novo aspecto, este aspecto renovado, máis 3 monolitos novos dun poeta que faltaba, que é Rei Romero. Faustino Rei Romero era outro dos referentes tamén literarios de Rianxo e non tiña o seu espazo no que é o paseo marítimo, non? Entón, agora tamén, con esta axuda, con esta subvención, ademais do grupo escultórico de Nuco Losada, pois tamén se instalarán, agora están mesmo nestes días, eses 3 paneis referidos a Faustino Rei Romero, máis uns paneis interpretativos tamén do que é o propio paseo, do que constitúe, da fauna, da flora, e, bueno, uns elementos que axuden a interpretar, a ver a carpintería de Ribeira, nos van a axudar a entender o que ali hai, non? Por último, o Concello instalará varios puntos de luz nun treito bastante escuro do paseo, o que permitirá prescindir das grandes torres instaladas no seu día. O novo pabillón de Bergondo en Noia entrará en funcionamento este mesmo curso. As obras da nova infraestrutura xa están rematadas. Tras servizo non só o Colexio Felipe de Castro, senón que tamén os clubs e entidades deportivas da zona. Tal e como prevía o Concello, o novo pabillón polideportivo de Bergondo comezará a funcionar co arranque do curso escolar. A empresa adxudicataria vende presentar as últimas certificacións, polo que tan só resta a recepción da obra e a súa inauguración oficial. O remate das obras de construción do polideportivo de Bergondo veñen de presentarse as últimas certificacións por parte da empresa adxudicataria, unha empresa que fixo unha baixa importante no seu momento no proceso de licitación e que o pabillón está xa listo na súa totalidade, tamén que as gradas xa instaladas, de tal xeito que co inicio do curso académico poda empezar a facerse uso desa instalación por parte dos alumnos do colexio e posteriormente por parte de outros usuarios. Precisamente o obxectivo do Concello é que se faga un uso compartido do pabillón, aínda que nos primeiros meses tan só dará servizo ao Colexio Felipe de Castro, ata que rematen as obras no estacionamento e na contorna da instalación. Nos primeiros meses pretendemos que sexa unha utilización por parte dos propios alumnos do Colexio Felipe de Castro, porque aínda se van a seguir facendo melloras no entorno do polideportivo, nese estacionamento e nesa plataforma que se vai a condicionar para facilitar estacionamento e facilitar o acceso aos usuarios na parte posterior do colexio, vai a quedar perfectamente conectado cas instalacións do propio Colexio Felipe de Castro. Ademais da construción do polideportivo, o Concello realizou tamén melloras no antigo xinasio do centro educativo que seguirá en servizo. E Marea advirte do retorno da burbulla inmobiliaria en municipios turísticos como é o caso de Sanxenxo. Dende esa localidade, o voceiro da formación demandou á Xunta a creación de vivenda pública que non estea suxeita á especulación. O retorno da burbulla inmobiliaria é para En Marea un feito demostrado. A especulación coas vivendas é, segundo apuntan, aínda máis evidente en lugares eminentemente turísticos, como é o caso de Sanxenxo. Estamos comprobando que en toda Galicia volve a haber unha burbulla inmobiliaria. Os precios do alquiler están disparados e os precios da vivenda en propiedade tamén están absolutamente polas nubes. Esta situación incrementase en determinadas cidades e, sobre todo, en concellos turísticos, como é o caso de Sanxenxo. Vemos que, como consecuencia dunha especulación en parte provocada por unha mala regulación do sector turístico, temos uns precios desbocados no alquiler e na compra que fai que moita xente da vila teña que marchar fora a buscar unha vivenda que aquí non pode acceder porque non cobra uns salarios que lle permitan acceder a esa vivenda. Nun encontro celebrado esta mañá en Sanxenxo con representantes na comarca de formacións vinculadas a En Marea, Luís Villares tamén aproveitou para demandarlle á Xunta a creación dun parque público de vivendas. Parécenos que é necesario que a Xunta de Galicia tome medidas, en primeiro lugar, para crear un parque público de vivenda que non estea suxeito a especulación. En segundo lugar, a promover vivendas en aluguer, con parque propio, que permitan acceder, en primer lugar, a mozos e mozas que se emancipan. A media de emancipación en Galicia está nos 31 anos, e iso, entre outras cousas, polo precio da vivenda. En segundo lugar, temos xente emigrada que podería volver aquí se tuvese tamén unhas condicións de vivenda asequibles, non? Outro dos factores que, segundo o voceiro de Marea, dificulta o acceso a vivendas son os salarios. Segundo indica, a precarización das condicións laborais nas localidades turísticas en sectores como a hostalería impiden que se lle poida facer fronte ao custo de vivendas no propio municipio, unha situación que se agrava, segundo apunta, no caso do emprego feminino.
Seguen aparecendo voces satisfeitas co mes de agosto no sector do turismo. Unha das últimas é a da Asociación de Propietarios de Vivendas Turísticas de Galicia, Viturga. Para o colectivo son datos excelentes. De feito, en varios concellos das Rías Baixas rozaron o cheo absoluto. Ao contrario do que sucedera co mes de xullo, agosto despediuse cun balance moi positivo para o sector turístico. Dende a Asociación de Propietarios de Vivendas Turísticas de Galicia aseguran que a ocupación acadou o 100% en moitos puntos da xeografía galega, tamén nas Rías Baixas. Que se rozaron prácticamente os datos igual que o ano pasado. Bueno, tendo en conta eso que o mes de xullo non cumpleu as expectativas que tiñamos previstas desde comezos de ano, sobre todo porque se anticipou moitísimo as reservas a comezos de ano, pero a verdade é que agosto foi un mes moi bo. Tamén Sanxenxo, Cambados, Pollo, pois foron lactos prácticamente de ocupación. Tuvemos que rexeitar bastante reserva porque bueno, non dispoñíamos en este caso de lugares para ubicar. O visitante que escolle este tipo de aloxamento chega acompañado normalmente pola familia. A gran maioría procede do norte de España e alóxase por períodos curtos de tempo. Familias de entre 2 e 4 membros, tamén temos moitos grupos de amigos de determinadas edades, de todos os tipos de edades, e bueno, é un perfil máis ou menos sempre similar ao que timos o ano pasado, concretamente. Mirando xa cara ao mes de setembro, dende a Viturga agardan que se cumpran as expectativas. Polo de momento as reservas mantéñense, o que permite pensar que se repetirán os bons datos tamén neste mes. Estes primeiros días as reservas están sendo bastante boas e, bueno, prevénse que te rematemos o mes con bons datos, incluso poñervos da anécdota tamén que por ano que ven que hai o campeonato de triatlón, pois concretamente na zona de Pontevedra se están reservando todas as vivendas para ese campeonato que vai ser o mes de abril e maio, e polo tanto, pois tamén nos fai ser moi optimistas de que calquera evento, pois que para o noso sector é moi bo. Dende a Viturga tamén apuntan que non se rexistrou ningunha incidencia nas súas vivendas, destacando as valoracións positivas que consegue este tipo de aloxamento. E seguimos con máis cousas. A Consellería de Educación vende iniciar as obras de reforma da cuberta do CEIP Olveira en Ribeira. Trátase dunha actuación cun orzamento de máis de 84.000 euros que ten como a principal finalidade a modificación actual do tellado do centro. O proxecto contempla tamén a instalación dun novo canalón de aluminio e a sustitución das pezas deterioradas do lucernario. O prazo de execución das obras será de 2 meses, polo que os nenos e o equipo docente deberán compaxinar as clases cos traballos nas instalacións neste inicio do curso escolar. A actuación é unha das máis custosas a nivel presupostario das que contempla a Consellería na comarca do Barbanza. En Vilagarcía, a Zona Aberta organiza, como xa é tradición, unha festa de volta ao cole. Terá lugar na Praza de Galicia o vindeiro venres. Na actividade colabora o Concello de Vilagarcía. Teremos 4 hinchables, máis un toro mecánico, por suposto todos os hinchables estarán co seu monitor correspondiente, e o que pretendemos con esta festa é que, bueno, que os nenos teñan a súa última gran día de descanso, de relax, antes do inicio do curso escolar, e que os pais podan facer as súas compras cómodamente, sobre todo para este inicio deste curso, non? É unha campaña importante para o comercio local porque, bueno, é un momento para os pais non tan boa porque teñen que compartir todo o material aos seus fillos, pero para o comercio local é un momento importante e onde o Concello que queremos é botar unha man no que nos podemos, na logística e demais, para que a campaña vaya ben, que os pais vayan tranquilamente a facer as últimas compras e os nenos, mentras tanto, o disfruten na Plaza de Galicia. A Asociación de Comerciantes convida a todos os nenos a participar nesta festa coa que se lle pon fin ao verán. A actividade contará con hinchables e, como sempre, cun touro mecánico. O evento vaise celebrar o vindeiro venres dende as 5 da tarde ata as 9 da noite. Terá lugar na Praza de Galicia. O obxectivo desta campaña é que os nenos poidan gozar dunha festa antes da volta ao cole, mentres os seus pais e tamén as súas nais fan acopio nas tendas da cidade do material escolar que aínda teñen pendente de mercar. Vilanova vestiuse onte de festa para celebrar a competición máis famosa do seu San Roque do Monte, a carreira de burras. A cita repetiu o éxito de tempadas anteriores, tanto de público como de convocatoria de participantes. Nesta edición foron 13 os equipos que competiron nunha proba rápida que deixou os xinetes chegados de Barrantes, Hugo e Andrea como gañadores nas súas categorías. Felipe, o gran favorito e veciño da parroquia de San Miguel, tivo que conformarse cos bronces. Aínda que a carreira de burras, o evento central, non foi o
a única proposta das festas de San Roque do Monte. Xogos populares e as orquestras Televisión e Xacobeo animaron a celebración que continúa hoxe cunha degustación gastronómica e dúas novas actuacións, el Combo Dominicano e Jerusalén. Poñen en marcha unha recollida de sinaturas contra o proxecto de reforma da Praza da Independencia en Vilagarcía. Os críticos opóñense principalmente á substitución da fonte por uns chorros a nivel do chan, tal e como recolle o proxecto da Concellería de Urbanismo. A recollida realizase a través da plataforma change.org, que acumula máis de 150 sinaturas. A piscina municipal de Noia volverá a abrir as súas portas mañá en horario habitual. As instalacións permaneceron pechadas mentre se realizaron as obras de accesibilidade no exterior, coa dotación dunha rampla de entrada. Procedeuse tamén á construción dun vestiario adaptado. Aínda que a reapertura estaba prevista para este luns, algúns detalles técnicos obrigaron a aprazala ata mañá. A praza de Fefiñán seguirá sendo peonil durante o mes de setembro. Este pecho tráfico afectará as mesmas rúas que durante o verán, polo que as rúas Real e Príncipe tampouco permitirán o tránsito de vehículos. A medida prolongarase debido aos bons resultados rexistrados durante os meses de xullo e agosto. O Liceo de Noia acollerá este sábado ás 8 un concerto benéfico en favor da Cruz Vermella. No evento, organizado pola Coral Polifónica da Vila, participarán os coros xuvenis tanto do Concello como do Liceo, a Escola de Danza Oitos, o Grupo Salgueiriños, o Coro do IES Virxe do Mar, o Orfeao Estrela da Serra de Portugal, a Banda de Música Municipal de Lousame e a Coral Polifónica de Noia. O Concello de Vilagarcía adxudicou á restauradora Iria López o proxecto de posta en valor dos cruceiros de titularidade municipal. A intervención conta cun importe de máis de 17.600 euros. A intención de Rabella é recuperar, conservar e destacar a importancia destes elementos patrimoniais e aproveitar as súas potencialidades como recurso cultural e turístico accesible. Facemos agora unha pausa para a publicidade. De contado estamos de volta para contarlles as noticias da cidade de Pontevedra.